Cinta automática ao redor da máquina con etiquetas de fácil apertura para abrir a caixa. A estrutura de enrolamento é sinxela e a cinta pódese axustar e substituír rapidamente. Os compoñentes eléctricos e pneumáticos de toda a máquina están feitos de fabricantes coñecidos na casa e no estranxeiro, e a calidade é fiable e estable. Adopta un sistema de control PLC e un funcionamento da interface de pantalla táctil, que é sinxelo e claro de usar. Os rolos de cinta cárganse na bandexa aveza e o parafuso da altura da cinta pódese axustar rapidamente. A estrutura é razoable e estable, conveniente e rápida e unha alta eficiencia de produción. A máquina ten unha gama máis ampla de aplicabilidade, cunha boa adhesión e suavidade.